Continuando co tema dos CMDLEDs, antes no vídeo anterior quedounos por comentar, bueno, como vedes, PowerShell, non sei onde link que, bueno, dependendo da versión de Windows, a versión de PowerShell coa que traballes, pode rondar en torno aos 500 CMDLEDs como pouco, vale? É dicir, sería unha barbaridade, saber de memoria é extremadamente complicado. Entón, se traballamos co ISE, sí que podemos bueno, facer unha pequena búsqueda manual de algún comando ou polo nome, pero se estamos traballando da consola, de outra consola, porque o ISE tamén podemos interpretar que é unha consola, podemos executar unha serie de... Bueno, podemos facelo a través de comandos, vale? Pois, por exemplo, temos o cmdlets getCommand e pasamos o parámetro que, como nome, queremos que compare o que conteña date nalgúna das súas partes, que comece, que remate, o que conteña no seu interior a palabra date, vale? Entón, vai nos devolver todos os comandos dos que teño disponible en PowerShell que coinciden con esa... bueno, con ese patrón, vale? Outro xeito, vamos a ver, por exemplo, temos Italias, name, vale? Como vedes, estou facendo buscas dentro dos comandos, dos CMDLEDs que dispoño, vale? De xeitos diferentes, vale? Claro, neste intre algún pode estar preguntándose, bien, pero como sei eu, pues, por exemplo, aquí estou utilizando o parámetro noun, aquí estou utilizando o parámetro name, como sei cando se utiliza un e outro, bueno, podedes consultar. É dicir que con PowerShell mudou a miña perspectiva da documentación de Windows. Windows sempre se caracterizou por ter unha documentación moi ineficaz, sempre foi moi difícil, moi complicado, é o meu punto de vista, vale? Pero sempre foi moi complicado entender o que se facía e que poder facer cos produtos de Windows, e co PowerShell isto mudou bastante. Tedes, bueno, en docs.microsoft.com tedes documentación moi extensa e moi interesante de, bueno, neste caso, pues, por exemplo, o comando getCommand, o cmdlet getCommand, pois vedes que podedes utilizalo co parámetro noun, vale? Se imos a getAlias, podemos buscar getAlias, vemos que neste caso utilizamos o name, vale? O sea que non vos preocupedes por iso. Voltamos entón onde deixáramos, que era, bueno, o tema dos CMDLEDs, de interactuar un pouco con eles. Vamos a meternos agora, pois, coa entrada e coa saída básica. Neste caso, bueno, fai unha descripción do que xa vos comentei, vale? Das características de PowerShell, que, bueno, está baseado en .NET, está relacionado co tema de obxetos, se cambia de paradigma con obxetos, falanos dos CMDLEDs, vale? Do tema de que combina un verbo cun obxeto, ou, bueno, ou sobre que realizar esa acción, vale? Falamos tamén de, bueno, o que vos comentaba antes, que me sonaba de lelo, o de que con Windows 10 temos 496 CMDLEDs, bueno, con Server 2012 656, vale? E a continuación, bueno, continúa, valga a redundancia, pois vendo opcións sobre que se pode facer como seguir. A verdade é que dá a sensación de que é interminable, ¿no? As combinacións que podemos ter, vale? Neste caso, divide a información do comando do cmdlet de getDate de outro xeito, vale? En formato tabla, antes fixémolo por filas, podemos ver os membros tamén, bueno, xa vimos o tema das variables,
Podemos acceder ás propiedades, vale? getDate, vale, teño que instancialo como teria que utilizar unha variable. Neste caso creo unha variable que se chame fecha, non sei se teño fecha, vale, aí está, entón lle digo fecha, vale, neste caso sí, directamente co CMDLate non podo acceder á propiedade, pero creando unha variable xa, como se fose unha instancia, xa podería facelo. Bien, como vedes, podes acceder ás posibilidades, son infinitas, vale? Ben, para amosar mensaxes por pantalla, utilizamos o comando write, mellor que poñades o guión write host, vale? Isto sería pois algo similar ao comando echo de Linux, vale? Entón, se executamos o comando que aparece aí, pois, por exemplo, o típico hola mundo, vale? Pois a mosa sería como echo, non? Hola mundo. Podemos combinalo con variables, vale? Que máis? Vale, como pedir como interactuar coa entrada, vale? Que como comando semellante ao comando read de Linux, vale? Pois como facer o da entrada. Para ello temos o comando o cmdlet read host, vale? Escribimos e xa vedes que neste caso dos espacios está superado, os espacios de Linux está superado, introduce o teu nome, vale? Bueno, sobraban os 2 puntos porque xa co comando read host xa os pon el, vale? Entón agora mesmo se eu utilizo a variable xa teño cargada, vale? Bueno, como vedes, sigo utilizando a consola de CMDLED, es decir, a consola que utilizaríamos para a execución de comandos. Non, isto ten, obviamente así non ten moito sentido, pero isto é unha previa ao que sería o scripting, vale? Estamos utilizando variables, estamos amosando mensaxe por consola e lendo mensaxe por consola, é dicir, todo isto podemos introducir despois nos scripts, vale? Que, bueno, eso será o que vexamos a continuación, vale? Como crear algún pequeno script e como executalo, vale? No seguinte